A circunvalación da Ribeira ou a mellora das beirarrúas na Ribeiriña son algunhas das emendas encadradas no apartado de infraestructuras. No caso dos investimentos en sanidade, os nacionalistas demandan melloras básicas na atención primaria. Sabemos que o Partido Popular, ano tras ano, reitera partidas orzamentarias que logo non executa. E só vou poñer un exemplo, non? A demandada ampliación de urxencias ou dos laboratorios do Hospital da Barbanza, que ano tras ano se consignan partidas orzamentarias, pero que logo non se executan. Nós, neste sentido, decidimos presentar unha serie de emendas que teñen que ver tamén ca mellora da sanidade, pero no eido primario. Neste sentido, recollemos a mellora do Centro de Saúde de Ribeira e tamén a creación dunha segunda praza de pediatría na Pobra do Caramiñal. Aínda así, a maior parte das emendas refírense á cobertura de servizos sociais, como a construción dun centro de día en Rianxo, unha residencia para a terceira idade en Boiro, unha gardería na Pobra ou o remate do Centro Social de Cabo de Cruz. Unha gardería pública infantil de 0 a 3 anos na Pobra do Caramiñal é o único concello de toda a comarca que non dispón deste servizo. E por outra parte, tamén queremos destacar o remate do Centro Social de Cabo de Cruz por valor de 100.000 euros, unha infraestructura que non se atopa hoxe en día dotado da actividade necesaria, pois non conta co equipamento para o seu fin, non? A creación de emprego ocupa tamén un lugar destacado nestas alegacións, polo que solicitan axilidade nos proxectos de ampliación de chan empresarial na comarca. É unha última que ten que ver coa creación de emprego relativa á ampliación do parque empresarial tanto de Ribeira como da Pobra, unha demanda que ven de vello e que tanto Ribeira como a Pobra necesitan para poder asentar empresas, industrias que eviten que a nosa mocidade teña que emigrar.